Gracias, presidenta. Eu quero empezar por contestarle, señor Gebrari. Estaba usted un pouco atento nos plenos, porque a oposición presentou propostas para o Nadal máis dunha vez. En mocións, en proposicións non de lei, e presentou incluso nos orzamentos. Polo tanto, hai que estar un poquinho máis atento para tomar nota do que di a oposición. Despois, en canto á comparecencia do señor conselleiro, de verdade que podía vostede vir paseando con calma e non vir, porque para máis propaganda, máis... Como diga a posición, ten argumentos reiterativos de que non cambiou nada, non se avanzou nada, seguimos igual, por moito que diga que se está cortando chapa, me pregunto en donde se corta chapa. Todos son fotografías, non hai chapa ninguna. É máis, a propia Navantia di que hasta xuño non chegarán a empezar a funcionar e o van retrasando mes a mes. Iba a ser en marzo, en abril, en mayo, en xuño, chegarán algún momento, supoño, seguro. Pero non contesta por que a maior parte deste traballo, 70%, se vai a facer na vía de Vigo. Que pasa con Ferrol, con ese compromiso coas auxiliares de Ferrol? É unha pregunta que debería de contestar. Polo tanto, si os argumentos sobre a oposición son reiterativos, é porque a propaganda do Partido Popular tampouco varía, é sempre a mesma. En canto, dice flotante, eu non sei a que están realmente esperando. Porque sí que xa hai unha decisión dos técnicos da Comisión Europea que di que o dique flotante poderíase construir con cargos de FOES de cohesión ou estructurais sin necesidade de autorización de Bruselas. Necesita cumplir dous requisitos que Ferrolterra cumpre formadamente, unha que na obra salga beneficiada máis unha empresa e outra que se desenrole nunha zona con dificultades económicas. Xa está, que máis necesitan? Si realmente teñen vostedes apostan polo dique flotante, é que a que están esperando non hai ningún problema que xustifique non facer nada. Poñer 5 millóns nos orzamentos, igual que se puxeron nos orzamentos do ano pasado, para que? Bueno, igual que poñen moitos orzamentos, porque depois miramos que a maior parte do orzamento, por exemplo, do IGAP, queda sin executar e aquí non pasa nada. Os orzamentos son para lucir, non son para realmente solucionar os problemas. Pero mire, as cifras de emprego no sector naval son tremendas, tremendas. Se pasou de ter máis de 11.000 traballadores, por exemplo, na ría de Vigo, a que neste momento haxe solo 1.000 traballadores en activo. Pero fala vostede de exportacións. No comercio exterior, as exportacións pasaron do 11% no ano 2011, o 3% no ano de novembro de 2013. Donde está ese gran éxito? Donde está ese gran éxito? Claro, vostedes falan dun gran éxito de exportacións cando falan dun incremento, creo que dixo, do 46% sobre un descenso no ano 2012 do 78%. Claro, depende con que comparemos. Si comparamos con algo que nos foi peor, pois evidentemente si hai un repunte. Pero comparemos como estaban as exportacións no ano 2009, por exemplo. Fala dos éxitos e do moito traballo que conseguiron, por exemplo, Freire. Pois Freire, en abril, prorrogou 6 meses o ERE dos seus traballadores porque non hai contratos asinados. Vostedes falaban de que hai contratos asinados xa en Navantia para a construcción de non sei que, xa perdón o papel por aí. Pero que xa hai contratos asinados con Navantia 4. Contratos asinados con Navantia, como el de Pérez, que xa estaba asinado e que viene e resulta que nin estaba asinado nin se esperaba hasta ben entrado o ano 2013. Por lo tanto, ¿dónde está esa política industrial basada na innovación? ¿Dónde se está apostando por la innovación? Di que a oposición non quere falar de diversificación, mentira. A oposición que está dicindo como son vostedes capaces de decir que hai que diversificar cara ao sector eólico cando se está cargando o sector eólico. É que as súas políticas e o seu discurso son totalmente antagónicas, non se respaldan unha a outra. Por lo tanto, xa para rematar, eu creo, señor conselleiro, e espero que a próxima vez que compareza e demais a petición propia sea para decir algo, non para repetir a propaganda de sempre. Thank you.